Os romanos cruzaron de novo o río Limia, comandados por Décimo Junio Bruto, recreando un ano máis en Xinzo a chegada das lexións a Galicia no ano 135 a.C. O cruce do río Letes é un dos momentos máis esperados por veciños e visitantes. Ese momento no que o xeneral demostra aos seus soldados que o río non ten poder para facer esquecer. Xa na outra beira agardaban os castrexos para defender a súa terra, pero ao final está escrito e finalmente os romanos desfilaron polas rúas de Xinzo como a vencedores. Sorprendido do lume, o venres anunciaba o inicio da festa do esquecemento, onde remataba a celebración co apagado dese lume sagrado, un ritual que se ven repetindo desde hai 24 anos. Durante 3 días, a vila Limia viaxa no tempo os seus orixes, co campamento dos romanos e o poboado castrexo, a caracterización de todas as persoas que se suman a participar e un programa de actividades repleto de representacións, como as loitas, as bodas ou os xogos, todo acompañado de moita música.